O proxecto Club de Ciencia Nautilus é un programa educativo que desenvolve o Centro Rural Agrupado de Rianxo, da man da empresa arenaria, que ten como principal finalidade despertar nos máis pequenos a súa paixón pola ciencia e tecnoloxía, aprendendo a través da súa propia práctica e tratando de fomentar ao mesmo tempo a súa creatividade e o traballo en equipo. Fíxose unha programación que se lle propuxo ao CRA, seguindo sempre a liña do que é o ámbito da ciencia, en temas sobre todo que poidan ser cercanos aos rapaces, pero nos que haxa que afondar para que eles aprendan máis cousas. O que se pretende é que sexan sesións totalmente manipulativas, sesións nas que se fomente o traballo en equipo, en as que pretendemos inculcar un pouco que eles perdan ese medo á ciencia, que teñan esa imaxe do científico ou da científica tan lonxano, sino que o vexan como algo cercano e que vexan a ciencia como algo realmente útil do día a día. A estrella de mar pequeniña, o cabaliño de mar. Solo conocía a anguila máis o peixe globo. La estrella de mar pequeñita. Tocar a estrella de mar. En principio responden moi ben, sobre todo todo o que sexan sesións nas que eles poidan tocar, experimentar, andar con materiais que para eles non son habituais, e incluso facer algún experimento, todo o que mezcle cousas que sexan supervisuais, cambios de cor, lume, experimentos con auga, etc., chámalle moitísimo a atención. Dase a circunstancia que o CRA de Rianxo foi o único centro seleccionado en toda Galicia pola Consellería de Educación para o desenvolvemento deste club científico. O interesante tamén é que estas experiencias se estendan ao resto dos colexios, o sea, é bo que este no CRA, pero tamén é bo que este no resto dos colexios, non o que é a curiosidade científica, a necesidade de experimentar, eu creo que ten que ser realizado en todos os nenos e as nenas. Entón, nós estamos contentos de ser elexidos, pero, bueno, así como as tecnoloxías da comunicación, todo eso ten que estenderse a todos os centros e ten que ser unha experiencia positiva para todos os nenos e as nenas. Na experiencia participan ao redor dun cento de nenos de todas as unitarias do concello, todos eles de infantil e primaria.